Moi boas, estou na Cidade de Cultura novamente para participar na Oli Gaiás, carreira de 2 voltas ata completar unha distancia de 5 km aprox, onde nos van estar tirando por de cores. Xa fixen 2 anos. Este ano imos intentar apretar un pouco para ver como estou de pernas e ritmo despois da lesión, así que a ver que nos sai. Vamos a empezar a quentar, quedan 10 minutos, pero estou esperando que chegue miña irmá para darlle do arrasal e non ten pinta de querer correr. Vamos a buscala e xa pa saída. Pois ata aquí o que foi a Oli Gaiás, con vitoria para Iago Castro en 18 minutos e 5 segundos e Inés Ramos en 20 minutos e 54 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 18 con un tempo de 20 minutos e 54 segundos a un ritmo de 4.02 o quilómetro. En canto as sensacións foron bastante boas, a primeira volta intentando apertar un pouco, que saiu nun tempo de 10 minutos 22 segundos, e a segunda das voltas xa coa primeira das mulleres en 10 minutos e 32 segundos. Polo que nada mal, xa que tampouco quería apretar moito máis, porque ao día seguinte tiña outra carreira onde si ia intentar ir a tope. Percorrido, como dixen, a 2 voltas, onde a saída, debido a que é unha carreira máis festiva, ou saes diante ou é complicado poder correr nos primeiros metros pola Cidade da Cultura, pero despois xa polo bosque de Galicia ou ir subindo levemente, pois xa é máis fácil correr, ata que na segunda volta te atopas con xente andando e había que ir con algo de precaución. A distancia polo reloxo foi de 5,2 km. O prezo por participar foi de 5 euros e os puntos positivos, pois este ano como novidade houbo carreira para os cativos, ampla zona para aparcar, recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día, avituallamento final completo, zona de duchas no multiusos Fonte do Sar a 1 km aproximadamente, agasallo desta camiseta
E máis das tradicionais gafas da Xunta. Quecemento e pós-carreira con sesión zumba, que claramente non fixen. E os puntos a mellorar, pois deberían centralizar a información, xa que, por exemplo, no regulamento non aparece nada de que había duchas e na páxina da Cidade de Cultura sí que aparecía. Pero polo resto, ben, ata a cantidade de polvos tirados que este ano que vei ben pintado. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.